O Consello autorizou hoxe destinar 5 millóns de euros á posta en marcha dun canle único para que a cidadanía realice calquera consulta ou calquer trámite coa Administración autonómica. É dicir, imos habilitar un único punto na sede electrónica da Xunta dende o que se van a poder realizar xestións, coñecer o estado dos expedientes ou modificar datos persoais. Poderán acceder de forma sinxela e dende ordenadores ou móviles. Cales son as vantaxas? Pois as vantaxas é que só terán que acudir a este servicio web para calquer trámite, sexa do departamento que sexa, que unha vez modifiquen algún dato persoal, toda a Administración terá constancia desa modificación dos datos persoais e que será máis sinxelo o acceso a unificar o modo da identificación. A previsión é que as primeiras funcións da plataforma estén en funcionamento no segundo semestre do ano 2025. É fundamental seguir facendo máis áxil o contacto online coa Administración, porque é unha vía cada vez máis utilizada. Así, no ano 2023, creáronse máis de 800.000 expedientes na carpeta cidadá. Máis dun 1,5 millón de galegos usaron a chave 365 e un 86% das solicitudes que se presentan no rexistro xa se fan de forma telemática.